Teatro de Ribadeo, que é un grupo de teatro que ten moi pouco tempo, porque leva nada máis que 3 meses traballando. Toni de Año vai ser a persoa que faga un retrinco para que vostedes vexan do que vai ser capaz ese grupo. Temos previsto unha preestrea na parroquia a principios de xullo e despois a estrea xa na Mostra de Teatro Aficionado Daniel Portefol. Entón, para nós é un honor, bueno, é un placer recibir a todos os grupos da Mariña, acoller este proxecto que achega o teatro a xente, que non espera que a xente vai ao teatro, senón que vai levar o teatro a xente, e que estamos moi contentes de por primeira vez xa ter un grupo formado, do que xa teredes noticia. Vale, moitas gracias e que pasen ben. Toni de Año. Cando pasas moito tempo coas vacas, o normal son as vacas e o raro son as persoas. Isto é un falar, claro. Non é que a muller ou os fillos se che fagan máis extraños que as vacas, pero a xente que atopas no bar, por poñer un exemplo, sí. Supoño que é porque as vacas teñen nomes para chamalas e orellas para escontar o que lles contas. Tamén teñen ollos para contarche como se senten e teñen caras que che falan de como son. Son moitas as horas que botas xunto a elas e acaban por non ser vacas. Acaban por ser como a nós e por coñecernos. Polo menos así me parece a min. Hai anos tiven unha que me coñecía ben. Era rara. Nunca saberei se sorría ou estaba melancólica. As vacas, como as persoas, están alegres cando ven un prado verde e tristes cando as transportan os camións cara ao matadoiro. Entón van silenciosas e condenante cos ollos de lago caído. A vaca da que che falo sempre tiña a mesma expresión. Non era que estivera alegre, vaya, pero tampouco tiña a cara en forma de percha. O caso é que a levei a feira. Chovía e non era doado falar cos compradores. Interesáronse algúns, pero o que sorprendía era que non se amosaba nerviosa como os outros. Non era que estivera alegre, vaya, pero tampouco estaba amargada. E pasei a mañá dándolle voltas ao asunto. Viñeron ofrecer por ela. Era un paisano delgado, retaco, con bigote. Meteu a vara contra o sobaco, colleu a vaca polos fouciños para mirarlle os dentes. Solta! Quedou paralizado. Collina para meter no camión e leveina de volta a casa. Mirade, a cosa foi como vos la conta, de verdade. E eu levando unhas mostras para don Zapato de Burela. Perdón, non me presentei. Eu son Luís, e son viaxante de calzado. Un comercial que din agora. Ben, o caso é que iba pola estrada da costa cara a Burela e parei nunha gasolineira. Había un día de moita calor e apetecíame algo para chuchar porque levaba boca seca. Que me dera por comer bacallao. Xa o día muller. Bueno, esta é outra historia. O caso que parei na gasolineira para repostar e comprar uns caramelillos mentolados, que son moi bons para as tos do tabaco. E mira ti por onde topei cunha parella dos de tráfico. Oi, os dous moi serios, un con gafas para o sol. Pois mellor atopalos aquí, pensei eu para min, así non os atopo nunha desas curvas nas que se agochan como raposos. Ben, o caso que parei. Dei as chaves ao rapaz e dixenlle iso de encheo ata que desborde, neno, que me queda tan ben sempre. Ben, o caso é que entrei no chiringuito e ali estaban a parella da Guardia Civil. Os dous moi serios, moi de verde, con as botas que lles tapaban casi cos xeonllos e tomando unhas estrellas. Pois nada, que entro e pum, vexo os chupachups, que había ben de tempo que non os tomaba. Que fixen? Comprei para todo Deus. Oi, pero así, ofrecinlle o que atendía o negocio, un señor que estaba ali tomando un viño e tamén os motoristas de tráfico. Oe,
colleron todos menos eles. Como ni cretes? Serán mamalonciños? Oi, pero isto así é como vos lo conto, sin dar explicacións, nin as gracias. O de gafas, nin se moveu, que outro por lo menos fixo un aceno con a má. E logo, cando iba de viaxe, pensei, por que non o collería? Que máis lles ten? Logo digo, chamamos chulos, Madía leva, chulos de chuleta. Pero non sei, que máis lles ten? Se hasta colla, o da tele, pasaba o día chuchando nun chupachus. Sei que a iso lle ayudaba a pensar mellor para resolver así os seus casos. Pero entón estes... debe ser cosa de autoridade. Claro. Pensan que os automobilistas non o respetaríamos de nos aparecer con chupachus. Sería de coña, O tipo que te para moi serio. Documentación, por favor. Un caramelo de pau na boca. E tirándolle dicindo, allá ten, señora xente, sen poder disimular a risa. Non resultaría serio, de verdade que non. Pero non sei que máis estén, porque xa che pasarían eles a risa. Foi unha multa de 300 euros. Vai ser cousa do casco, claro. Van co casco posto todo santo día, carallo, que non o deben quitar nin para dormir, e non amañan ben co paíño do chupachus. Pois non saben o que se perden. Co rico que estén.